Bueno, pois de novo estamos con Diana. Hola, Diana. Hola, Eva, outra Que vez. agradable volver a reencontrarnos, Igualmente. porque ahora nos encontramos na túa caseta, Sí, Lingoreta. Lingoreta. Esa logopedia, psicología, pedagogía, hai que añadir aí a parte empresarial xa. Agora vou, sí. Ou tamén está relacionada. Bueno, é que tú, claro, ofreces algo de máis relación cos servicios que co produto, pero que tes aquí na Claro, mesa? somos un equipo, como comentaba antes, ¿no? O sea, entre psicólogas, logopedas, terapeutas ocupacionales y también pedagogas, ¿no? Y que también, o sea, bueno, además tenemos una unidad de diagnóstico e intervención en autismo, ¿vale? Porque cada año, o bueno, cada vez sí que se está viendo más incidencia, ¿vale? Sí, ¿verdad? Sí, y más en el sur. O sea, bueno, aquí de Galicia. Ah, pero sí, bueno, é dicir, que hai máis tema de autismo no sur de Galicia. O sea, hay más incidencia, ¿vale? No se sabe el porqué aún, pero bueno, pues estamos ahí. Bueno, aquí tenemos también este díptico explicativo, ¿vale? Solo para autismo, ¿sí? Solo para autismo. Sí. E despois tamén este ano, como comentaba antes, que comenzamos en Lingoreta Empresas, que é dar formación sobre a responsabilidade social empresarial, ¿no? Que tamén é moi importante poñelo en valor, ¿no? Claro. Porque estou convencidísima, como comentei antes, que moitas empresarias están facendo accións e sen sabelo. Entón é moi importante tamén. Claro. Entonces, agora temos a parte clínica, vale, desde a atención temprana hasta a terceira idade, sí? E despois está el Lingoreta Empresas, vale? Que é esa formación como tal. Claro. Bueno, pues, y esta parte tamén me decías antes. Esto é para regalar aos nenos, vale, para usar aquí as mascarillas, meterlas aquí dentro Claro, e que poder traen aquí utilizar. colorines É para pintar, claro, sí. pues está Bueno, moi bonito, estos son que, regalos. Claro, se tuviéramos unha exposición con público, seguro que Claro, que collerían. Que collerían Que poderían. sería do primeiro que desaparecería. Efectivamente. Bueno, Diana, pois nos decías que tiña sede en Vigo, sede en Gondomar, sede En en San Sanxenxo. Case 20 personas traballando na Sí, empresa. sí. É dicir, que xa non é unha empresa pequena. Non. Isto xa é unha empresa grande que Hai que xestionar ben. que hai que xestionar ben e que incluso con previsión de abrir no algún outro lugar. Sí, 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 sí. Bueno, a ver agora como vai este ano, vale, como vai, o sea, a principios dos 2021. En un principio sí que temos previsto abrir outra clínica porque en outro xa tedes sitio. a metodoloxía boa de traballo, equipo. Sí, o equipo xa está composto. Son moitos anos. Efectivamente, son 11 anos. Son 11 anos de trayectoria. Sí, entón, efectivamente. xa hai moito que aportar. Recibiste de premio AGE, bueno, é dicir que é unha empresa xa de referencia, bueno, e que tamén nos gusta que se xa unha empresa pouco a pouco. Aí seguimos, aí seguimos. Diana, bueno, moi pues ben. vamos continuar, que xa está este verde aquí entrando. ¡Qué rico! Que rico, xa están dando ahora casi la comida. Moitas gracias, Eva. Esta visita. Bueno, pois este é unha caseta bastante chamativa, non digo que as outras non sexan, pero esta está chea de vida, verdad, Alicia? Sí, un pouquiño, sí. Porque chegamos a un comercio. A un comercio. A unha froitería, Frutería, verdura. Froitas e verduras Dancar. Sí. Moi ben. Entonces, ti eres unha froitería que como te plantexas o teu proxecto, a tua empresa? Pois era para acercar un pouco ao cliente o produto de cercanía, da xente que traballa no campo, produto do bo, va, claro, de calidade. De calidade. Claro. Sempre que sea na medida do posible, va. Claro, porque aquí estamos vendo froito moita... Está ben fresca, dereitiña da horta. Así, estes grelos son de... ricos. É dicir, que galega, bueno, que pode ser, sí, claro. Normalmente veñen de Monfero, Irixoa, desa zona. Claro, acelgas, bueno, e outra... Sí, acelga, grelo... Unha leituga rizada riquísima. A nova colchina, que ven agora. Esa está moi de moda, non? Sí. Están empregando porque empezaron a meter un certas estilo cocinas. a acelga, máis ou menos. Sí. Bueno. E despois a fruta de temporada, que ten moito color, non hai moita variedade en inverno, que digamos, pero ben. Ben. E unha piña que para este Nadal vai ir... Este Nadal, maravillosa. Vai ir de morte. Sí. Entonces, vos onde tedes a froitería? Pois mira, nós montamos un pequeno mercado en Guísamo, en Bergondo. En Bergondo. Cada un ten o seu puesto, carnicería, frutería, eu, por exemplo. Pero que é como unha plaza de abastos? É como unha plaza de abastos, pero en pequeno. Cada un ten o seu puesto e eu decidín poñer a fruta e a verdura. Claro, e a axuda Mega, entendo que foi... Foi para eso, para poder meter máis produto e poñer ben o mercado. Bueno, pois nada, Alicia, moito éxito, moita venda, eu creo que isto... Que comer sempre hai que comer, como diréis, non? Entonces, comer calidade, tamén... Un pouquiño de calidade, que sea menos cantidad, pero... Un trato cercano, non? Tamén produto de calidade, de cercanía, axudar un pouco a todos. Fidelizar a clientela, non? Tamén, que digamos, vamos a Alicia porque nos vai dar un bon produto. Sí, é moi agradable, de verdad.
Sí. A xente é moi agradable. Estás disfrutando co teu proxecto, ainda que sexa duro. Sí, é duro, pero pouco a pouco ves que va salindo adiante. Moi ben. Bueno, pois esperemos que esta formación e a Rede Mega tamén nos axude a unhas a outras de ideas novas, pos proxectos, a Froitería tamén necesita continuamente estar cambios, pensando cousas novas. As novas líneas online e todo eso. Porque tamén tedes pensado... Ofrecemos a servicio a domicilio e agora quería poñer unha página online que se manda a domicilio. Digitalizar un pouco. Sí, un pouquiño. Regalar cestas de froitas é casi un dos mellores regalos que se poden facer, non? Sí, a verdad que sí, hoxe en día sí. Eu creo que sí, Bueno, dice, pois moitas ganas e xa está abrindo o apetito esta comer mañá. Un pouquiño algo desto. Sí, eu xa estou por coñer aquí unha mandarina, unha mazá, Pois moitas gracias. Moitas gracias a ti e moita venda e, bueno, pois habrá que ir a visitarte cando nos podamos desplazar. Moi ben, pois gracias. Moi ben. Venga. Seguimos aquí no terceiro encontro Mega de visita polas casetas e, bueno, aquí eu son privilexiada porque coñezo a Ultrella antes de que se montara a empresa, antes de que presidírase esa Mega, entonces teño certa ventaxa a hora de visitar o stand. Bueno, está Regina e María, dúas rapazas novas que decidiron acometer un proxecto ben diferente, non? Bueno, xa o nome, xa os produtos, estamos mantendo aquí a tensión, porque isto xa fala de magia, fala de xogos. A que vos dedicades con todos eses logos e todo este mundo do trisquel que anda por aí metido? Bueno, nós somos as creadoras de Ultrella el Juego, que é un xogo de cartas sobre o Camiño de Santiago. Nas cartas de Ultrella podemos ver exemplos de comidas, monumentos, festas e tradicións de Galicia e dos camiños de Santiago en Galicia. Bueno, vamos a parar un momentiño porque isto é moi interesante. É dicir, eu quero facer o Camiño de Santiago e vos ofrecedesme un xogo de cartas para que mentras vou facendo o camiño vaya xogando. Sí, a Pero idea... o xogo é interactivo, entendo que hai que participar para ir, non? Que ten un pouco de truco, xusto. non? Sí, a idea inicial era que os peregrinos que acaben a súa etapa se poidan divertir un pouco e coñecerse entre sí xogando a Ultrella el Juego e á vez aprender cousiñas sobre todas as cousas que queren aprender do Camiño de Santiago e que non son tan fáciles de ter todas resumidas así dun primeiro vistazo, non? Entón, pois, a idea é eso, que se divirtan, que aprendan e, bueno, e para calquer persona que este interesada no Camiño ou na cultura galega, pois tamén é interesante. É dicir, que según é do Camiño pode ser de outros lugares, de outros... Eso creo recordar que decíades, ahora estamos no Camiño, pero é unha forma de aprender e de facer cultura e viaxe a través dun xogo. Eso é. O que pasa é que a crise COVID tampouco nos podemos, ainda que peregrinemos, xuntarnos varias persoas, tampouco podemos andar cambiando as cartas. Eso tedes un pouco a solución. Sí, bueno. Porque as cartas levan de todo, de paso que as movemos, non? Sí, bueno, podese xugar desde 2 hasta 9 xugadores, entonces, bueno, tamén para períodos de recollemento na casa, pois tamén sirve cando estamos 2, 3, 4, podemos xogar perfectamente. E vos sodes artistas, tamén deseñades os dibuxos, é dicir que aquí hai todo un traballo de creación e de creatividade, non? Realmente. Bueno, temos un ilustrador que se chama Punt Suspensius, o seu estudio, que foi que nos fixo as ilustracións, é de Valencia, porque Gina é valenciana. Bueno, Gina veu facendo o camiño, quedouse aquí a vivir, leva xa 11 anos aquí, e decidimos poñer un pouquiño tamén da súa terra aquí, e iso ven de parte do noso ilustrador. Nos dixémoslle, bueno, fixémoslle chegar as ideas que queríamos plasmar en Ultrella, e el fixo esta maravilla. Claro. Vou coller unha para contarlle a todas as persoas que nos están escoitando, porque aquí aparece a empanada e dice: este plato frío se compone de una masa de pan que contiene un relleno que puede variar: pescado, carne, verduras, marisco. Es un tentempié ideal para que te acompañe en el camino. Claro, entonces realmente esta para que coñezan a empanada galega tamén. Exactamente, para que eles sepan o que teñen que probar, as cousas que non se poden perder no camiño. Claro, polvo, bueno, e así outras moitas cousas. E colaborades con outras emprendedoras tamén, ou do tema da rede? Sí, pois estamos desexando coñecelas a todas, estamos falando con algunhas e si dispostísimas a colaborar con todas, por suposto, tecer rede. De momento, pois estamos empezando, levamos dende agosto que abrimos a tenda web,
Na tenda vendémolo en inglés, en galego e en castelán, temos as 3 edicións, e nada, pois... Pois é como van as vendas, ainda que empezamos fai pouco e tamén a crise Covid tampouco axudou moito. Bastante ben, Está respondendo bastante ben para bastante que... ben. Bueno, pois aí ven un ano cheo de Camiño de Santiago en breve, a ver se estas cartas teñen salida e se a xente disfruta deste xogo e se van conocendo Ultrella, que terá moitas outras versións, non? Sí, eso é, ogallá que vaya ben o Xacobeo e que podamos disfrutar del con Moi Ultrella. Pois moi compostelano, ademais, todo o que facedes. Gina, María, moitas gracias. E seguimos visitando os stands, as casetas das emprendedoras en Vega. Moi ben. Benvidas. Grazas. Hasta logo.